Bueno, nada, estamos aquí ahora mismo na mostra de medios de mobilidade da Garda Civil de Tráfico que acompaña dentro do que é todo operativo de seguridade de un evento como a Volta a España. Son operativos que vixían pola seguridade do evento e tamén pola seguridade dos participantes e tamén da cidadanía. Non só estamos de tráfico, sino que tamén está a Policía Nacional colaborando nos primeiros kilómetros e nos últimos de cada etapa e outras unidades da Guardia Civil que teñen máis que ver coa seguridade cidadá. Está operativo desplegado de maneira habitual, as voltas a España sucédense todos os anos e o obxectivo é, por unha parte, garantizar a seguridade do evento, a seguridade dos ciclistas, a seguridade da caravana, dos participantes, dos espectadores e, en todo caso, esa é a misión. Se houbera manifestacións absolutamente legales e concentracións que pretenden reivindicar un acontecemento realmente lamentable, como son os feitos que están sucedendo en Gaza, pois se respetará ese dereito, por suposto, e se conseguirá a fórmula na que se combinen perfectamente a seguridade do evento e o respeto á liberdade da cidadanía constitucional, a concentración e a seguridade da manifestación. En eso estamos traballando, está todo operativo perfectamente atento cos servicios de información e en contacto tamén coas organizacións que se van a manifestar, que comunicaron a súa concentración xa hai días, polo tanto, todo planificado dentro da normalidade e esperando que efectivamente convivan a seguridade e os dereitos.